Pois, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a esta sesión plenaria extraordinaria que é o pleno de organización do Concello. Disculpade que trouxe uns papeles que non eran. Non cambiache de sitio. Quería poñerme aí do teu lado, pero xerme que había que ter a palabra. Ok, é broma. Disculpade que como acabamos de ter unha xunta de goberno viñen cos documentos da xunta de goberno e non da sesión plenaria. Pois, como decía, vamos a dar comenzo a este pleno extraordinario que é o pleno de organización do Concello de Vilalba. Primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores de datas 17 e 28 de xuño de 2023. Algúnha intervención? Ben, pois entón entendemos que aprobado por unanimidade dos presentes, que como estamos os 17 por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do orde do día, que é a toma de posesión do concelleiro don Amador Ángel Guerra Ramil. Unha vez que había presentado a súa renuncia ata de concelleira dona Sandra Vázquez, procedeuse a tramitar todo o tema para facer concelleiro, nomear o nomeamento de concelleiro de don Amador Ángel Guerra Ramil. Tramitouse o correspondente expediente á Xunta Electoral Central. Unha vez presentada e vista a credencial expedida por dita Xunta Electoral Central en data 28 de xuño de 2023, visto así mesmo que polo designado presentou as correspondientes declaracións sobre causas de posible incompatibilidade de actividades, así como as declaracións de bens patrimoniais de conformidade co que está preceptuado na Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral. Así que procedemos a solicitar que preste xuramento ou promesa don Amador Guerra Ramil. Entonces, don Amador Guerra Ramil xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Pois, entón, a partir deste momento, don Amador Guerra xa é membro da corporación con pleno dereito. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 3, que é a aprobación se procede da proposta de alcaldía referente á periodicidade de sesións da Xunta de Goberno Local e a delegación de competencias do pleno neste órgano colexiado. Sobre todo para o público que está seguindo esta sesión plenaria, ven aquí na sala de plenos ou ven a través das canles informáticas e telemáticas, pois trátase de, como dice no propio enunciado, pois informar o pleno da constitución da Xunta de Goberno Local, que foi mediante resolución da alcaldía, e a Comisión de Goberno correspondelle as atribucións que lle delega o alcalde, eso xa están delegadas, e a periodicidade respondendo ao que estaba reflectido en outros mandatos anteriores. A Xunta de Goberno Local celebrará sesións ordinarias semanalmente, sempre que existan asuntos que tratar. En caso de que coincida nun festivo, pois trasladarase o seguinte día hábil.
Despois, no terceiro punto desta proposta de resolucións, ven as delegacións que se solicitan do Pleno na dita da Xunta de Goberno local. Por que pedimos unhas delegacións? Primeiro, respondendo que se viña facendo de sempre, históricamente, neste Concello, en mandatos anteriores, sempre había unha serie de asuntos que o Pleno delegaba na Xunta de Goberno simplemente para ser máis operativos, para ser máis áxiles na prestación de servizos á cidadanía, para tomar decisións en tempo, como digo, de forma máis rápida, para non retrasar determinadas decisións que moitas veces perxudican os nosos veciños e veciñas por ese retraso. Entón, pídense unha serie de delegacións en canto a accións xudiciais e administrativos, en canto a concertación de operacións de crédito, a competencias como órgano de contratación, aprobación de proxectos de obras, outro tipo de actos e disposicións sobre os bens municipais, cambios ou permutas ou cesións en bens do patrimonio, unha serie de trámites, como digo, de actuacións. Tamén incluye o establecemento ou modificación de prezos públicos, aprobación de tarifas. Sería un pouquiño máis complexo o explicar unha por unha. Como digo, a razón de pedir esta delegación de competencias que corresponden ao Pleno, pero que o fagan a Xunta de Goberno, é única e exclusivamente axilizar a resolución dos problemas que afectan aos nosos veciños. Non é que afecten a corporación nin ao equipo de goberno en particular, senón realmente a quen afectan é os veciños. Pedimos esa delegación de todas esas funcións. Tamén resolver recursos de reposición e outras resolucións. Isto sería efectivo, dende logo, se é aprobado, pedimos aos grupos políticos que así o fagan. Como decía antes, sempre se fixo así nos mandatos anteriores, e esperemos que agora tamén teña unha resposta ben positivo. Intervencións. Boas tardes a todos e todas. Antes de comezar, non se escoita. Agora? Sí. Nada, decía que boas tardes a todos e todas. Antes de comezar, sí que nos gustaría comentar que é un pleno que xa se debería ter celebrado antes. Non ten ningún sentido chegar case ao límite e puidose facer con máis antelación. Queremos que o mesmo ocorre co nomeamento dos tenentes de alcalde. Non se pode alargar tanto porque é algo primordial, porque no caso de que lle pase algo á alcaldesa, que oxalá non pase, non pasou, paralizaríanos o Concello, e todo por unha deixadez, polo que simplemente indicar que nos gustaría que se tivese celebrado antes. En canto ao punto concreto, neste punto observamos como existe un trasvase considerable de competencias do Pleno na Xunta de Goberno local. Efectivamente, é unha delegación de competencias que a lei lles permite facer. E, polo tanto, quería enfocar este punto ao señor Renda e ao señor Alvite. Supoño que serán coñecedores vostedes de que, mentres estas competencias pertenezan ao Pleno, vostedes, os seus grupos, teñen toda a potestade a decidir sobre os asuntos a tratar. Toda. Mentres que no momento en que esas competencias se deleguen na Xunta de Goberno local, os seus grupos perden todo o poder de decisión. No caso do Bloque Nacionalista, porque non ten representación na Xunta de Goberno local, e no caso de Vilalba Aberta, porque con só 2 representantes dos 6 en total que a integran, o poder de decisión ten o Partido Socialista. E iso non é o que vendeu en campaña.
nin tampouco despois. O que lles quero dicir ao señor Rende e ao señor Alvite é que coas competencias que no pleno se deleguen na Xunta de Goberno estánlle dando todo o poder de decisión ao Partido Socialista. Despois non intenten evadir responsabilidades nin culpen exclusivamente ao Partido Socialista das decisións que eles adopten. Nada máis. Sobre todo, Bloque Nacionalista. Sí, grazas. Moitas grazas polo aviso a señora concelleira do Partido Popular. Somos conscientes da importancia que ten este tema. Levamos días estudiando esta cuestión. Precisamente por eso nós estamos en contra de que o Pleno perda a súa capacidade de decisión sobre asuntos que son moi importantes para a gobernabilidade deste Concello. Entendemos tamén as xustificacións de que unha comisión de goberno con moitos poderes evidentemente axiliza e facilita a labor de goberno. Pero, claro, temos que recoñecer tamén que é unha forma de resolver asuntos sin que pasen por pleno. E aí o BNG non vai estar pola labor e entón, pois, anunciarlle xa que o noso voto vai ser non a este punto e temos a nosa proposta que, tal e como coñece a señora alcaldesa neste momento, lle será presentada con brevedade cal é a nosa alternativa e cal é a nosa modificación que propoñemos a este punto e que, bueno, que se pode resolver, entendo eu que se poderá resolver nos vindeiras datas. Non teño. Perdón, Tino, foi sin querer. Vale, simplemente eso, o sea, aclarar que nos levamos días estudiando este tema a nivel da Asamblea Local, a nivel pois, a nivel de outras instancias do grupo do BNG e consideramos que a delegación de competencias que se pretende facer do pleno a Corporación, a Comisión de Goberno excede o que nós consideramos e entendemos que a Comisión de Goberno ha de ter unhas competencias legais que lle permitan certa axilidade, pero non que permitan asuntos como que a contratación de toda clase de obras, servizos, abastecementos e por cantidades, incluso, 6 millóns de euros, por aí non. E, creo que o grupo de goberno creo que xa é coñeceder de cal iba a ser a nosa postura e así o manifestamos. Nada máis. Ben, moi bo día a todas e a todos. Señora voceira do Partido Popular, voceiro do Bloque Nacionalista Galego, como vostedes saben ben, o grupo que eu represento conta con 8 anos de vida, 8 anos de actividade e traballo municipal ininterrompido, dos cales 7 transcurriron na oposición. Oposición municipal, primeiro, o goberno do Partido Popular e oposición municipal despois, o goberno minoría do Partido Socialista. O noso modo de entender nada desprezable bagaxe que nos permite ver, fundamentalmente comprender con certa distancia e objetividade as dinámicas e os comportamentos propios do exercicio da oposición. Como voceiro municipal, todos estes anos do grupo de Vilalba Aberta, compararía, sen temor a equivocarme, o traballo da oposición coa pilotaxe dun automóvil de grande cilindrada. Tentador á hora de pisar o acelerador, pero arriscado se o piloto non calcula ben as marxes de freada. E aí, señores do Partido Popular, señores do Bloque Nacionalista Galego, é onde reside a virtude, a de conducir un auto de grande cilindrada e a de fiscalizar a un goberno municipal.
vostedes e os grupos municipais aos que representan, dígolles, dende o respeto e a humildade, creo, erraron no cálculo do seu posicionamento, pois o que vostedes revisten de transparencia e extensión das marxes da democracia non é máis que un temerario, e digo ben temerario, entorpecemento a xa de por sí paralizante burocracia imposta ao conxunto das administracións, e que, sobre todo xa, a partires de mañá, comezarán vostedes a ver, terá consecuencias negativas para os veciños e veciñas do Concello de Vilalba. Fíxense, consideran vostedes indelegables a Xunta de Goberno o que, na práctica totalidade dos concellos dos país, incluídos os gobernados polo Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, se delega á Xunta de Goberno. E non falamos dunha cuestión política, falamos do artigo 22.4 da Lei 7/1985. Pero vayamos polo miúdo para que os veciños e as veciñas que nos escoitan nos entendan. Consideran vostedes indelegable na Xunta de Goberno local, entre outras cousas, a aprobación, e cito palabras textuais, dos proxectos de obras e servizos para a súa contratación ou concesión. Danse vostedes conta do que isto vai significar? Danse vostedes conta de que con este simple enunciado poñen dende xa en perigo o conxunto das subvencións das que dependen, por exemplo, por citar un exemplo, as infraestructuras que demandan os veciños do noso rural. E non só o rural, poñen vostedes dende xa en perigo os 943.000 euros que o Concello de Vilalba vai percibir do PIREP. Saben vostedes que as subvencións levan implícitas a contratación e presentación de proxectos e, nos máis dos casos, a subsanación de erros nuns tempos xa de por sí acotados. Por non falar, señora Albite, señora López, das implicacións que terán no que ten que ver coa multiplicación por 3, 4, 5 e 6 das sesións plenarias extraordinarias para tratar puntos diante dos que, sí ou sí, van ter vostedes que votar afirmativamente, porque falamos, e non o digo eu, dio a propia legislación de procedementos regrados. Señora Albite, señora López, fixeron vostedes a estimación do custo que para as arcas municipais isto vai representar? Como voceiro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta e como vicealcalde, lles pido aquí hoxe que rectifiquen. Todos podemos equivocarnos e eu e o goberno do que fago parte farémolo unha e moitas veces ao longo da legislatura, pero enrocarse nun erro, sobre todo cando as consecuencias directas son un perxuízo claro para os intereses do conxunto da cidadanía a que dicimos representar, non sería, ao meu modo de entender e ao do Grupo Municipal e ao Goberno que represento, entendible nun ou varios representantes públicos. Mais nada e moitas grazas. Simplemente contestarlle ao señor Renda que en ningún momento dixen que eran indelegables. De feito, repítolle, falei dun trasvase considerable de competencias e citei textualmente unha delegación de competencias que a lei permite facer. Eu non dixen que foran indelegables. Simplemente para rematar, nos consideramos que a maior representatividade ostenta o Pleno, e máis dende os últimos resultados electorais. A veciñanza non quixo que o Partido Socialista teña todo o poder de decisión e así o demostrou. Entón, por este motivo, o noso voto vai ser en contra. Ben, eu creo que non hai que ser tan dramáticos na avaliación do noso voto en contra. Entre outras cousas porque nós temos a nosa proposta e así o faremos chegar ao grupo de goberno e tampouco se dixo en ningún momento que vamos tirar abaixo todo o decreto, o sea, todos os capítulos de delegacións. Estamos falando de algunhas cuestións puntuais que lles aclararemos por escrito e que falaremos do tema. En ningún caso o BNG pretende paralizar, como dixo o señor Renda, nin obstaculizar que se axilicen subvencións, obras e demais. Non se trata disso. Trátase claramente de un asunto de que o Pleno teña máis poder de decisión e non aceptar que con aceptar isto significaría que a Comisión de Goberno deste Concello podería facer e desfacer sin contar para nada coa opinión do resto das formacións políticas.
Non teño máis nada que decir e reiterarme no noso voto en contra a este punto cos matices que acabo de facer. O sea, nós faremos a nosa proposta e con brevedade faremosla chegar e hai moitos días para poder facer un pleno e axilizar este tema. Nada máis. Nós non temos ninguna intención de entorpecer nada a este goberno. Dúas preguntas. A primeira, á voceira do Partido Popular. Se vostedes consideran isto, por que non o consideraban na legislatura 2015-2019 cando gobernaban este Concello? É unha pregunta porque a delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno é esencialmente a mesma que se tiña en conta cando, insisto, vostedes tiñan o goberno municipal. E ao Bloque Nacionalista Galego reiterarlle a nosa man tendida, se vostedes non quixeran obstaculizar ningún tipo de cuestión que teña que ver con contratación, subvencións, etc. O lóxico, o noso modo de entender, é o que facíamos nós na oposición cando non estábamos de acordo con unha cousa, presentábamos nesa mesma sesión plenaria unha alternativa. Entendo que houbo tempo suficiente para que os diferentes grupos puderan presentar aquí unha proposta alternativa. Nós sempre fixemos gala, cando estábamos na oposición, e agora querimos seguir facendo gala disto mismo dende o goberno, do rigor. Falábamos hai 4 anos, 3, 2, 1, dunha oposición responsable, seria e en positivo. Nunca, absolutamente nunca, Vilalba Berta entorpeceu a labor do goberno municipal. Exerceu a oposición dese tipo, conseguindo, arrincando cuestións moi importantes para os veciños, pero sin nunca, absolutamente, obstaculizar nada e sempre tendo en conta a opinión dos técnicos, neste caso fundamentalmente a opinión da Secretaría deste Concello, que entendo tamén ten moito e bo que dicir a este respeito. O noso compromiso, e con isto remato, nestas eleccións municipais, recollendo tamén unha cuestión que apuntaba a voceira do Partido Popular, era desburocratizar a administración. Eu, como concelleiro delegado, por exemplo, en materia de urbanismo, xa estou a dar os primeiros pasos, e no que ten que ver ca sesión plenaria, creo que isto provocaría unha axilización sin precedentes de cuestións que, ao noso modo de entender, non requiren de máis debate ca o xa de por sí imposto pola propia legislación, porque estamos a falar de que se temos que traer a pleno a licitación, o contrato, o proxecto. Estamos aquí falando de que vamos ter que convocar pois para unha cuestión que se podería resolver nunha mañá, 2, 3, 4 sesións plenarias, insisto, co custo que para as arcas municipais isto tería. Entendemos que hai que ser rigurosos e absolutamente ninguén lle está quitando competencias ao pleno. O que propón este goberno municipal é esencialmente o que fan todos e cada un dos gobernos municipais do conxunto do país e da contorna, porque, insisto, se isto fora unha cuestión simplemente reducida a unha teima do goberno municipal para coartar a capacidade de exercicio da oposición, entendo que nos concellos onde se fai exactamente o mismo recibirías unha contestación como tal. A miña pregunta é por que o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego onde gobernan non fan o que os seus voceiros aquí están reclamando, e fundamentalmente, e con isto remato, a cuestión que se trae hoxe aquí a pleno é un copia e pega do que se fixo no Concello da Fonsagrada. O Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular no Concello da Fonsagrada non tiveron o mesmo posicionamento. A miña pregunta é se ten en conta a valoración de entes supramunicipais no que ten que ver ca organización dos partidos, por que hoxe aquí non se defende e non se é consecuente co que se fai noutros concellos. Creo que o que se está intentando, e insisto, remato, é facer pasar a este goberno municipal por un goberno municipal antidemocrático, cando en ningún caso é así. O que se quere facer nesta legislatura é exactamente o que se facía nas legislaturas anteriores, nin máis nin menos. Ben, creo que está claramente exposto todo o debate en este punto. Simplemente puntualizar un pequeno detalle. O voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que se lle ofreceu en todo momento formar parte deste goberno, polo cuanto foi rexeitado polo seu grupo, non querendo formar parte do goberno. Se houbera estado con esa presencia na xunta de goberno, pois posiblemente o mellor cambiaba a decisión da súa actitude. En canto, señora López, o Partido Popular, que aquí, incluso cando o Partido Popular tiña maiorías absolutas, que non tiña realmente que delegar nada porque tiña
prácticamente na súa man aprobar calquera decisión, sempre se aplicou esta delegación de competencias. E no mandato anterior, 2019-2023, que estábamos gobernando o Grupo Socialista, pois tamén se fixo esa delegación de competencias. Como decía o señor Renda, agora pois realmente é difícil de explicarlle, sobre todo aos cidadáns, porque todos os que estamos aquí estamos como representantes dos veciños e veciñas, que se poida perder unha subvención, que se retrase moito a decisión de presentación de algún proxecto, que teña consecuencias, como decía antes, non para os que estamos formando parte da corporación, os que estamos aquí, tamén indirectamente como cidadáns, pero sobre todo que teña unha repercusión directa e negativa sobre tanto a nivel individual de algún veciño en particular ou a nivel colectivo, pois asociacións, calquera tipo de decisión que vai facer moitísimo máis farragosa e que vai a requerir de moito máis tramitación administrativa que algunhas veces impedirá a súa aprobación en tempo e forma e, por tanto, vai a ter esas consecuencias negativas, como decía, para a veciñanza. Parece que as posicións están claras. Se o Bloque Nacionalista vai a facer outra presentación de outra alternativa, pois evidentemente non vai a resolver o tema en este momento. Estudiarase cando proceda, pero realmente é lamentable que ambos os grupos políticos non tendan a man de tratar de ser áxiles, de ser resolutivos en esta nos que formamos a corporación, sobre todo únicamente presentándonos como defensores dos dereitos dos veciños e veciñas. Así que pasamos á votación deste punto. Votos a favor. Votos en contra. Ben, pois, se non me equivoco na suma, queda rexeitado esta proposta cos votos a favor dos grupos socialista e de Vilalba Berta e cos votos en contra do Partido Popular e do Bloque Nacionalista. Seguinte punto da orde do día é o punto número 4, corresponde a aprobación, se procede, da proposta de alcaldía referente á periodicidade das sesións plenarias. A proposta de alcaldía en canto a isto é manter o que estaba acordado en anteriores mandatos, que as sesións plenarias deste Concello se celebren os últimos xoves dos meses impares do ano natural. Eso sí, unha pequena modificación en canto a hora, que viña sendo as 19 horas e adiantámola ás 18 horas. Evidentemente, como está así regulado pola normativa, se fose festivo, pois celebrarase no seguinte día hábil. Ben, intervencións. En canto ás sesións do Pleno, hai dúas cuestións nas que queremos incidir. Indican vostedes na súa proposta que se celebrarán cada 2 meses. A nosa proposta neste punto é que os plenos se celebren mensualmente, en concordancia coa celebración da Xunta de Goberno, que será semanalmente. Vostedes xustifican no punto anterior a celebración da Xunta de Goberno semanalmente para unha mellor operatividade participativa e maior axilidade nos asuntos municipais a tratar. Por esta mesma razón e polo que cremos que sería considerable que os plenos se celebren mensualmente. E por outra banda, non estamos moi de acordo coa celebración dos plenos ás 6 da tarde. Explícolles o motivo. Concretamente, no noso caso, somos 8
concelleiros e 7 traballamos. Parte deles son autónomos. E miren, non lles pedimos ás 8 da tarde, que é a hora na que pechan a maior parte dos negocios. Tan só lles pedimos que o manteñan ás 7 da tarde, o horario que estaba establecido ata o momento. E se queren que non se alarguen tanto os plenos, pois celebrémolos mensualmente para desconxestionalo, tal e como lles propoñemos. Nada máis. Sí. Bueno, este punto ten bastante que ver co anterior e, efectivamente, dá a impresión de que todos os retrasos que haxa a partir de agora no Concello van a ser culpa do BNG. E non vamos a asumir esa culpabilidade. Por lo tanto, se son precisos facer máis plenos, pois aí estaremos para facelos. Nós non temos ningún problema en que sexan mensuais, tal como propón o Partido Popular. O sea, mensuais ou, no caso, ou extraordinarios cando sexan precisos. Repito unha vez máis, non nos vamos a sentir culpables e todo isto que se nos está tratando de xustificar, que non aprobar unha cesión de competencias do Pleno á Comisión de Goberno, que vai a ser un drama, non considero que seña así, non consideramos desde o noso grupo que iso vai a ser así, e hai alternativas, como máis periodicidade dos plenos, e tamén hai alternativas en que esas competencias sexan menores das que están sendo agora mesmo, porque aprobar esas competencias sería, darlles carta blanca para que fixaran e desfixaran o que lles dera gana sin contar coa opinión, porque de nada sirve decir que non me gusta isto se non teño a opción de decir eso non o quero. Entonces, insisto, neste punto nós non temos ningún problema en que sexan bimensuais, mensuais ou cando o grupo de goberno considere oportuno. Nada máis. E en canto a hora, eu entendo que a xente que traballa, pois, efectivamente, pois, o mellor lle ben a outra hora, pero eso xa é unha cuestión de que, non sei, se é unha cuestión tan, non sei, tan, a min 6, 7, eu casi que non podo opinar, son xubilado e teño que estar a disposición do que o grupo de goberno dispoña. Pero, bueno, en canto a xente que traballa, pois, tamén podo entender que, a mellor, pois, ás 8 da tarde, pois, era mellor hora que ás 7, ou que ás 6, perdón, pero digamos que manifesto-me a miña neutralidade nese sentido, non me paría a pensar, simplemente por algo que acabo de reflexionar agora mesmo sobre esa hora. Non me manifesto sobre a hora. Ben, señora López, dáse conta vostede de que está facendo oposición aos 40 anos de goberno do Partido Popular. Vostede está poñendo aquí en cuestión dinámicas que veñen dadas dende hai anos e anos e anos e anos aquí nesta corporación municipal. A cuestión das sesións plenarias é evidente. O señor Bamonde e o señor Criado foron os que instauraron a bimensualidade da celebración das sesións plenarias aquí. Díxeno antes e digo e agora, creo que para conquerir a confianza dos veciños e das veciñas de Vilalba sempre vamos caer en contradicións, pero hai que intentar caer nas mínimas posibles. Hai que intentar predicar un poquinho co exemplo, é o que se dice na oposición, cando se está na oposición, seguir mantelo no goberno, é o que se dice no goberno, cando se está no goberno, cando se volve a oposición, seguir mantendo. Eu creo que vostedes o que están plantexando aquí é única e exclusivamente contradecir por H ou por B o equipo de goberno en todas e cada unha das cuestións que plantexan. E xa lle digo eu que a cuestión das sesións plenarias e a súa periodicidade non é unha cuestión baladí. Montar unha sesión plenaria non é algo sinxelo, hai que ter, entre outras cousas, o conxunto dos expedientes rematados. Entonces, claro, hai sesións plenarias nas que nos podemos ir a moitísimos puntos e hai sesións plenarias nas que nos podemos quedar baleiros. E máis, na pasada legislatura vimos aquí, vostede non estaba, pero eu
eu era concelleiro na oposición, como había sesións plenarias que, sendo a periodicidade bimensual, quedaban prácticamente baleiras. En ese sentido, eu creo que o máis lóxico e o máis acaído neste caso é manter esa periodicidade en base precisamente á recomendación dos traballadores municipais, sobre todo da parte xurídica, que son en última instancia os que mellor que a todos os que estamos aquí coñecen o funcionamento interno do Concello de Vilalba. E, señor Albite, insisto no que dixen antes, ninguén, ni moito menos o Grupo Municipal de Vilalba Aberta, está intentando arrogar nas costas do Bloque Nacionalista Galego ningún tipo de responsabilidade. Simplemente dicimos dúas cousas. A primeira, que cando se ten un posicionamento hai que analizar as implicacións dese posicionamento. Eu creo que iso non é unha crítica, é mera responsabilidade. E despois, claro, sobre todo, cando se ten un posicionamento diferente ao do equipo de goberno, o mínimo, creo eu, o mínimo é plantexar unha alternativa. Nós, durante, dixeno antes, 8 anos de vida, 7 na oposición, sempre intentamos, naquelo no que non estábamos de acordo, plantexar unha alternativa. Creo é así como gañamos a credibilidade de moitos veciños e veciñas. Entendo que vostedes deben ir tamén nesa liña. Ben, pois dúas aclaracións pertinentes, sobre todo para os cidadáns, para os veciños e veciñas. Primeiro, o que acaba de decir o señor Renta, que durante os 40 e tantos anos da democracia aquí, en Vilalba, sempre se fixeron os plenos bimensuales. Si queremos facelos mensuais, temos que ter en conta dúas cuestións non menores. O primeiro é o que supón de sobrecarga orzamentaria, porque duplicar o custe as arcas municipais. Pero, bueno, eso si se quere é importante, pero é máis importante o segundo asunto. Para convocar un pleno, previamente, hai que convocar unha comisión de asuntos do pleno, como vostedes saben. E para facer a convocatoria de asuntos do pleno hai que esperar uns días para cumplir a normativa. É dicir, para celebrar un pleno no día de hoxe, que estamos, a día 26, teríamos que ter os asuntos do pleno todos activados para facilitar esa documentación e rematados todos os asuntos que se levan ao pleno seguinte aproximadamente. Estou facendo un cálculo a ollo, pois igual o día 8 do mes, máis ou menos. E o 8 do mes seguinte teríamos que ter xa cargados os asuntos. É dicir, prácticamente quedarían entre un pleno e outro realmente para ter presentados todos os temas que se leven a ese pleno con un lapsus de 10 máximo 15 días, que non chegaría aos 15 días. Entón, realmente, eso, en vez de axilizar, faría que a cada pleno se trouxeran 2 ou 3 temas, porque non daría tempo a resolver máis. Co cual, volvo ao argumentario anterior, de por que era interesante, importante, necesario esa delegación na Xunta de Goberno. En vez de axilizar, retrasaríamos moitísimo máis toda a resolución de asuntos. A ver, eu non teño ningunha dúbida de que calquera dos concelleiros e concelleiras, independentemente do grupo o que representan, o que teñen como prioridade é defender os intereses dos veciños. E, por tanto, seguramente, se traiga a un pleno, non votarán en contra de unha proposta de calquera tipo que sea para favorecer a veciñanza. Entonces, bueno, pues realmente imos manter a proposta de que sea bimensual, como foi sendo sempre, por estes argumentos que acabo de decir. Basicamente, en canto a adiantar ahora, pois houbo concelleiros de que comentaron que, sobre todo no inverno, para non rematar tan tarde, pois que era importante adiantalo algo. Un adianto dunha hora, evidentemente, tanto na administración como na privada, teñen ter o carácter de concelleiros a obligación de dar permiso para presentarse e estar presentes nunha sesión plenaria. Así que imos manter a proposta tal como está formulada.
Nada, comentarlles... Sí, pode. Sí. Comentarlles que os vilalveses deron uns 8 concelleiros para facer un control do equipo de goberno. Por iso consideramos os plenos mensuais, sobre todo tendo en conta o votado no punto anterior. Nada máis que decir. Vamos a ver, volvendo ao de antes, o señor Renda contestarlle o seguinte: por unhas cuestións informáticas eu non puiden ter a información, ou o BNG non puido ter a información deste pleno ata xuraría que este domingo pasado pola mañán, ou como moito quizáis o sábado, non recordo, teria que comprobarlo no correo, quizáis o sábado. Non nos foi posible, o sea, si lemos toda a documentación non atopamos grandes problemas, nada, salvo agás neste tema de cesión de competencias á Comisión de Goberno. Plantexar unha alternativa a ese punto, que é o que me parece lóxico e me parece normal, que nós estuéramos aquí agora mesmo e por escrito ou xa antes presentado ao Grupo de Goberno a nosa proposta, non nos foi posible por cuestión de tempo. Non foi unha cuestión de decir, pois que se esperen, non. E creo que a señora alcaldesa sabe moi ben do que estou falando. Non foi posible, e incluso tratando de falar cousas hasta horas intempestivas, polo tanto non vale esa excusa. Non temos nos unha alternativa e facilitarémosla coa maior brevidade posible. E con respecto a axilizar, é que, vamos, si se ceden todas as competencias á Comisión de Goberno, pois para iso nada, cedémoslas todas á señora alcaldesa e que decida ela todo, e os demais podemos marchar para casa, porque xa non temos nada que resolver. Xa sei, estou exagerando, pero é que tanto insistides en que isto é un pau na roda, que isto é retrasar, que isto é non sei que, pois mira, nós queremos facer valer a opinión dos nosos votantes e queremos facer intervir na acción do goberno na medida en que debemos de facelo, pero para nada temos intención de retrasar ni de poner de pau na roda ao grupo de goberno, non. Ahora, de eso a pasar por todas, non, e neste punto xa deixamos o que había. Respecto a este punto, moi ben, grazas por centrarme, Elba. Respecto a este punto, pois non o teño moi claro, pero, bueno, en todo caso, nos insistimos, si vos considerades, si o Grupo de Goberno considera que cada 2 meses lle é suficiente, pois que siga para diante co tema. Non sei, eu casi que me vou a abster en este punto. Ben, simplemente por rematar a argumentación, señor Alvite, remito unha vez máis ao que os seus compañeiros, concelleiros e membros de goberno do Bloque Nacionalista Galego ao longo do país defenden e aplican. É exactamente o mesmo que está facendo este goberno municipal. E, señores do Partido Popular, insisto, se vostedes queren facer unha crítica ao que se fixo nos últimos 40 anos, benvidos ao clube, pero creo que o que vostedes están intentando aquí é única e exclusivamente revestir de antidemocrático o que é sentido común. O que aquí plantexa este goberno é o exercicio do sentido común. Vai na liña de mellorar e axilizar cuestións que son fundamentais para os veciños e nese sentido nos atoparán no conxunto da legislatura. Ben, como xa está perfectamente debatido, vamos a proceder á votación deste punto. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Ben, en caso de empate, hai 8 votos a favor, 8 votos en contra, procederemos á segunda votación onde decide o voto de calidade da alcaldesa. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
queda aprobado en esta segunda votación o punto da periodicidade das sesións plenarias. Pasamos ao punto número 5, que a aprobación se procede da proposta de alcaldía referente á creación de comisións, composición proporcional destas e periodicidade das reunións. Na documentación que teñen todos os membros da corporación propónse crear os seguintes órganos complementarios de estudio e informe de asuntos plenarios ou de competencia plenaria delegados na Xunta de Goberno Local. Así, convocaránse a Comisión de Asuntos Plenarios, como é preceptivo, a Comisión informativa, salteime o punto máis importante, as que son, digamos, obrigatorias, de que hai que cumprir coa normativa, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, a Comisión de Contas, e a maiores, pois, a Comisión Informativa Especial de Educación e Cultura, a Comisión Informativa Especial o que chamábamos de urbanismo, pero dirixida especificamente ao planeamento urbanístico xeral, esas catro comisións, e a Comisión de Cultura, en principio, tamén para tratar de forma específica a situación do museo. É máis operativo que haxa poucas comisións e que realmente se convoquen para facer a súa labor, como a propia definición, as comisións son informativas, non teñen carácter decisorio, e, por tanto, así, toda a corporación está informado como representantes dos veciños para despois tomar as decisións dos órganos que corresponda, ben sexa no pleno ou ben sexa na Xunta de Goberno, con esos informes previos das comisións informativas. En primeiro lugar, gustaríame facer unha pregunta. Nesta proposta que traen a pleno, sinalan, e cito textualmente, a Comisión Informativa de Educación e Cultura terá por competencia informar e ditaminar os asuntos resolutorios relativos á disolución do Museo da Prehistoria e Arqueoloxía de Vilalba. Queremos que nos aclaren, supoño que será xa unha cuestión da área de cultura, se a única pretensión desta comisión vai ser a disolución do museo. Esa pregunta. Por outro lado, e diríxome xa á Concelleira de Cultura, sinalaban vostedes que a conservación do mantemento do edificio era unha obriga que o Concello desatendeu durante demasiado tempo e afirmaban que non iban consentir o desleixo do goberno minoría do Partido Socialista que amenazaba con empeorar máis se cabe a situación do museo. Vostedes son responsables agora da área de cultura e gustaríanos preguntarlles que van facer co museo, porque aquí se fala de disolución. En segundo lugar, a outra cuestión é en canto á composición das comisións. Vostedes falan de proporcionalidade, cunha proposta para a representación das comisións informativas de 6 representantes, 2 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular, 1 de Vilalba Aberta e 1 do Bloque Nacionalista. É dicir, o Partido Socialista, Vilalba Aberta e o BNG terían 4 representantes, o dobre de representantes nas comisións informativas que o Partido Popular, cando no pleno da corporación é 8 do Partido Popular e 9 de Partido Socialista, Vilalba Aberta e Bloque Nacionalista. É dicir, a proporcionalidade que vostedes tratan de aplicar é ter o doble de representantes nas comisións cando no pleno só teñen un concelleiro máis, a non ser que traten de convencernos a todos de que 9 é o doble de 8. O artigo 86 da Lei de Administración Local, como se cita na proposta, deixa moi claro, o número de membros será proporcional á súa representatividade no Concello. Ou igual para cada grupo, no caso de que sexa igual
Para cada grupo aplicaríase o sistema de voto ponderado. Indican vostedes que cada grupo político municipal disporá dun representante. Ata aí estamos de acordo. E despois, cada grupo municipal que teña 4 ou máis concelleiros, un representante máis. Gustaríanos saber en que normativa se recolle este inciso, se non lo poden aclarar, por favor. En todo caso, creo que non é o momento de falar do tema do museo e creo que a proposta que aparece por aí de disolución do padroado é encamiñada a buscarlle outra solución e é algo preciso para poder buscarlle unha solución. Eso é o que entende o BNG por respecto. Sí, a favor. Ben, recollendo o que plantexaba o voceiro do Bloque Nacionalista Galego respecto do museo, é evidentemente iso. Creo que o compromiso de Vilalba Aberta co Museo de Prehistoria e Arqueoloxía non se vai poñer agora en duda e seguiremos predicando co que sempre dixemos na oposición. E despois, moi rapidamente, fala vostede dunha cuestión numérica, a miña pregunta volve a ser cal é a alternativa que vostedes plantexan? En base aos membros que pode haber na comisión, cal é a alternativa numérica que vostedes plantexan? Simplemente iso. O respóstolle, como prefiro. Sí, respóstolle, sí. Nada, simplemente que evidentemente sí que respetamos os criterios de proporcionalidade, non ten por que ser exactamente con respecto ao número de concelleiros ou concelleiras. É unha comisión informativa para dar conta de determinados asuntos. Pero se quere intervir en canto ao número de componentes das comisións informativas, simplemente se trata de dar información sobre os determinados asuntos con que haya algún representante, tal como está recollido esos criterios que dicen o que acaba vostede de ler, que figuran na proposta de alcaldía, pois si así mantemos esa proposta. En canto xa aproveito o tema do museo, como ben decían os voceiros de BNG e Vilalba Aberta, ese punto de que é obrigatorio, por lei, estamos obrigados a primeira reunión respecto ao padroado para resolver a situación legal, digamos, do museo. A primeira cousa que hai que fazer é proceder a disolvelo e, desde logo, evidentemente, en esa comisión, pois, logo, ver cal é a mellor maneira de decidir o futuro do Museo de Arqueoloxía e Prehistoria de Vilalba a través dos trámites que sexa pertinente facer. Sí, o do Museo da Prehistoria era simplemente unha pregunta, quédame aclarada coas súas respostas. E a pregunta que me dicía o señor Renda, que propoño, ben, explícolle, señor Renda, na anterior legislatura tiñan o Partido Socialista con 8 concelleiros, tiña 4 representantes, os mesmos que temos nos agora, os mesmos concelleiros, me refiro. O Partido Popular tiña 7 concelleiros e 3 representantes e Vilalba Aberta tiña 2 concelleiros e un representante. Pois ben, segundo o noso criterio, o reparto máis proporcional nas comisións informativas sería 3 representantes do Partido Popular, 2 do Partido Socialista, un de Vilalba Aberta e un do BNG. E vostedes seguirían tendo maioría nas comisións informativas igual que no pleno. Unha maioría proporcional, no que a maioría que vostedes propoñen é o dobre de representantes que nós. Da igual que sexan informativas, señor Fernández, vai por representación. Sí, rematei a miña intervención. Esa é a nosa proposta, non sei se lle quedou clara.
como dicíamos desde o principio, é unha proposta de alcaldía e mola manter como está basada nun criterio que pode ser interpretable de que xa hai unha proporcionalidade, como decía antes, nas comisións informativas son para eso, para poñer o día todos os grupos políticos de a situación concreta en cada unha das comisións, por tanto, pois vámola manter tal como está conformada. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Ben, queda aprobada este punto do orde do día con 9 votos a favor dos grupos de Vilalba Berta, Bloque Nacionalista e do Partido Socialista e os votos en contra do grupo do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que aprobación se procede da proposta da alcaldía sobre os representantes municipais nos órganos colexiados, que corresponde ao expediente 3075. Bueno, en este caso, sobre todo para os veciños que nos estén seguindo o pleno, trátase de presentar aos representantes do Concello, pois basicamente nos centros escolares, a proposta que está formulada no IES Santiago Basanta Silva, a concelleira Paula Vigo, no IES Lois Peñanovo, o concelleiro Eduardo Vidal, no CEIP Manuel Mato Vizoso, o concelleiro Luís Fernández Álvarez, no CEIP Insua Bermúdez, o concelleiro Modesto Renda, no CEIP Monseivane de Moreda, a concelleira María Xosé Fernández Pardo, no CEIP Terrachá de Román, o concelleiro Modesto Renda, no Concello, na Escola de Educación Infantil, a concelleira Marta Rouco Seoane, na Escola Infantil de Vilalba, a concelleira Marta Rouco, representante do Concello no Conservatorio Municipal, a concelleira Tamara Rodríguez López. Despois, designar os membros que representen o Concello no padroado da Fundación para a Protección de Persoas con Diminución Psíquica de Vilalba, Terrachá. En representación do Concello de Vilalba estará presente, porque así está regulamentado, a alcaldesa, a concelleira de Servicios Sociais, en este caso como vicepresidenta da Fundación, e despois 4 concelleiros en representación dos 4 grupos políticos. Cada grupo, en vindeiras datas, presentará cal é o seu candidato. Allí están. Sí, perdón. En representación do Grupo Socialista, Paula Vigo. En representación de Vilalba Berta, María Xosé Fernández Pardo. En representación do Bloque Nacionalista, Constantino Albite. En representación do Partido Popular, Paula Gesto. Entonces, bueno, queremos que aquí recabamos o voto aprobatorio sin máis discusión, pero damos a palabra aos grupos por si queren intervir. Non teño nada que decir, é unha decisión do equipo de goberno e o noso voto vai ser a favor, nada máis.
manifestando todos os grupos políticos que non teñen que intervir, non van a declinan a intervención en este punto, pois pasamos a votación. Votos a favor? Ben, pois queda aprobado por unanimidade. Punto número 8. Aprobación se procede a relación de cargos electivos con dedicacións atribuídas. Expediente 3073. En este punto, para dar unha mínima explicación, a proposta da alcaldía é sobre a relación de cargos electivos que van a ter unhas dedicacións, por tanto, unha aportación económica que compense o seu traballo. Para resumir, vamos a dar lectura, sobre todo para os que nos están seguindo. En este caso hai dous tipos de dedicacións. En primeiro caso, a alcaldía da corporación está en réximen de dedicación exclusiva e a proposta correspondelle unha retribución bruta anual de 45.000 euros, que era a mesma retribución que tiña eu mesma no mandato anterior, que van distribuídos, todas as retribucións van distribuídas en 12 pagas anuais máis dúas extraordinarias que corresponden aos meses de xuño e decembro. Este é o total bruto para dividir entre 14 pagas. En segundo lugar, hai un concelleiro da corporación do Modesto Renda Santiso que tamén ostentará unha dedicación exclusiva porque ten a responsabilidade da coordinación e de dirección da área de urbanismo, mobilidade, infraestructuras rurais e desenvolvemento industrial. E esta proposta presenta unha retribución bruta anual para dividir en esas 14 pagas, como dixen antes, de 33.000 euros brutos. Despois hai outras dedicacións que son, para entendernos, parciais, non son exclusivas. Vou ir lendo cada unha das propostas. O concelleiro da corporación, don Luís Fernández Álvarez, que ostentará a responsabilidade de coordinación e dirección das áreas de infraestructuras urbanas, medio ambiente e espazos naturais. En réximen de dedicación parcial correspóndelle unha retribución bruta anual a dividir en esas 14 pagas de 8.700 euros, que teño que solicitarlle ao señor secretario que faga constar en acta que corresponden ao 15% da xornada laboral. En outro caso, a vista do nomeamento da concelleira da corporación, dona Paula Vigo Lamas, que ostenta a responsabilidade da coordinación e dirección das áreas de feiras e mercados, educación, infancia e xuventude, en réximen tamén de dedicación parcial, pois pola mesma retribución bruta anual de 8.700 euros, que corresponde a un 15% tamén que conste en acta da xornada laboral. Quinto punto, a concelleira da corporación, dona María Xosé Fernández Pardo, que ostentará a responsabilidade de coordinación e dirección das áreas de comercio, turismo e promoción da lingua, en réximen de dedicación parcial, corresponderálle unha retribución bruta anual de 8.250 euros distribuídos nesas 14 pagas, e que corresponde a un 14,2% da xornada laboral. Entón, ao fío de todo o exposto, pois solicitamos que xa aprobada esta proposta que corresponde ao presente exercicio con un importe de 44.915 euros con cargo a unha aplicación orzamentaria 912.1 e a 13.733 euros con cargo a aplicación orzamentaria 912.16.
e comprometer a futuros as contías de 103.650 con cargo a aplicación orzamentaria 912.10 e 31.692 con cargo a aplicación orzamentaria 912.16. Pedimos a súa votación a favor. Non se incrementou, digamos, o que estaba presupuestado ou orzamentado no mandato anterior, ao revés, ainda queda aí unha mínima cantidade e, por tanto, consideramos que, bueno, debe ser aprobada porque tendo en conta a situación e o importante traballo que van a realizar todos os concelleiros, pois creemos que unha retribución máis que xusta polo seu traballo. Ben, en primeiro lugar, queremos deixar claro que entendemos perfectamente que a alcaldesa ou un concelleiro ou concelleira que dedica o seu tempo a desempeñar funcións para o concello, entendemos que perciba unha retribución. É obvio que ninguén quere traballar gratis e, ademais, supón un gran traballo. Como lles dicía, estamos de acordo con que perciban retribucións, pero dentro dun límite. Ata a anterior legislatura, o importe máximo da dedicación exclusiva era de 23.000 euros, en contar a da alcaldesa. E vemos que cambian a liña da anterior legislatura. Nesta legislatura, a dedicación exclusiva dispárase ata os 33.000 euros, polo que pedimos unha explicación. Non se ofendan, é simplemente unha pregunta, unha aclaración, e saber en base a que criterios se determinan estas asignacións. Ben, curiosamente, a nosa opinión en este aspecto e en este punto concreto é pois totalmente contraria a manifestada agora pola compañera do Partido Popular. Vamos a ver, calquera das retribucións, tanto da alcaldía como do señor Modesto Renda, como do propio Luis Fernández ou de calquera dos concelleiros, parecennos miserentas. Esa é a palabra. É dicir, o traballo debe pagarse e o servizo público non debería ter un prezo tan baixo. E eu entendo e xustifico plenamente o incremento da retribución do señor Modesto e incluso o salario ou a retribución bruta da señora alcaldesa. É dicir, a min pareceme soldos miserentos. Non teño máis que decir. Señora López, estará vostede de acordo comigo na contradición que supón que vostede critique unha percepción total salarial que aforra 7.000 euros prácticamente ao Concello en relación co establecido polo seu goberno, o goberno do Partido Popular durante anos e anos. Voulle ser moi claro e voulle explicar un pouquiño o que vostede define como criterios. Voulle dicir eu cales son os criterios. Fíxese, non sei se lembra cando foi o pleno de investidura. Eu sí, foi o 17 de xuño. Dende o luns seguinte a ese pleno de investidura, tanto eu como a alcaldesa deste concello estivemos traballando día a día, dende pola mañá ata pola tarde, despois lle especificarei eu exactamente ata cando, sen percibir absolutamente ni un solo céntimo. Estivemos traballando aquí de forma totalmente gratuita e volveríamoslo a facer unha e mil veces, porque entendíamos que o Concello non se podería paralizar e porque entendíamos que había unha serie de cuestións que os veciños e as veciñas tiñan que ver resoltas o máis axiña posible. Fíxese, se un veciño ou veciña de Vilalba ven ao Concello con un problema, ás 8 da mañá atopará a Modesto Renda. Se un veciño ou veciña de Vilalba ven ao Concello con un problema, ás 9 da mañá atopará a Modesto Renda. Se un veciño ou veciña de Vilalba ven ao Concello con un problema, ás 10, ás 11, ás 12, á 1, ás 2, ás 3, e nos máis dos casos, incluso cerca das 4, atopará a Modesto Renda. Pero hai máis, se un veciño de Vilalba chama
a Modesto Renda con un problema que debe ser analizado e contrastado in situ, atopará a Modesto Renda in situ na súa parcela, na súa parroquia, no seu barrio, en definitiva, atopará a Modesto Renda tamén a calquera hora da tarde. E por último, se un veciño ou veciña de Vilalba ten a ben organizarse con outros veciños e veciñas de Vilalba e teñen a ben solicitar ou aceptar o convite de Modesto Renda para unha reunión con unha asociación de veciños ás 9, ás 10, ata ás 12, 12:30 en algúns casos, se atendemos ao horario de remate das últimas reunións que tiven nas parroquias, atoparán ali, lóxicamente, a Modesto Renda. E digo, yo fago gustoso, como lle expliquei antes, fíxeno, como tamén foi o caso da alcaldesa, dun xeito totalmente gratuito, e volveríamos a facelo. Pero claro, o que lle quero preguntar é un pouquiño isto que eu levo poñendo toda a sesión plenaria en riba da mesa, que é a cuestión da alternativa. Claro, dígame vostede cal é a alternativa, porque estará de acordo comigo en que isto, ese grado de atención á veciñanza, é abertamente incompatible co feito de que Modesto Renda siga prestando actividade na empresa privada tal como estaba prestando ata o de agora. Entón, claro, eu o que lle pido é unha alternativa, que vostede me dea unha alternativa a iso. Parecelle un salario sobredimensionado? Bueno, parecelle a vostede un salario sobredimensionado. A min tamén me parecía un salario sobredimensionado que percebía a anterior voceira do Partido Popular, pois, dende a humildade, polo seu anterior traballo, que era, en última instancia, comparecer no Parlamento uns días á semana e facer gala do sentido do seu voto nun sentido sempre afirmativo que comentaran os seus compañeiros de grupo parlamentario. A min parecíame sobredimensionado, pero nunca, absolutamente nunca, lle dixen nada nesta sesión plenaria en relación con iso. Os salarios totais deste goberno, insisto e remato, aforranlle ao contribuinte, aforranlle ao veciño de Vilalba, prácticamente 7.000 euros en relación co que vostedes gastaban cando gobernaban. A miña pregunta é a que lle dixen antes, déame unha alternativa, explique por que critica algo que aforra cartos aos veciños en relación co que vostedes unha vez máis facían. Ben, para aclarar tamén, señora López, seguramente, pois, por descoñecemento, porque non formaba parte das anteriores corporacións, o que nos trasladaron desde os servizos económicos do Concello, que dende alo menos 2015, non sei se máis atrás que non miramos, pero desde 2015, o montante total para dedicacións de concelleiros, concelleiras, é 110.000 euros para ano, para cada ano. Estamos a mitad de ano, máis da mitad de ano, e tratamos de ceñirnos a esa cantidade. Evidentemente, sí que, como ben indicaba o señor Alvite, é necesario isto actualizalo, porque nin siquiera desde 2015 houve unha actualización con arreglo ao IPC. Evidentemente, pois, a partir de agora deste mandato si se fará esa actualización e, por suposto, en algún momento pois pódese incluso modificar esta cantidade. Eso será outro tema de debatir en outro momento, pero o que fixemos foi ceñirnos a esa cantidade e, como decía o señor Renda, nin siquiera chegamos en o que queda de ano a gastar a totalidade desas euros que estaban para esa percepción económica de dedicacións. Non só, dende logo, os concelleiros que temos e concelleiras que temos algún tipo de dedicación, hai moitos compañeiros que non teñen ningunha percepción de ningunha dedicación, pero que están desde o mesmo primeiro momento, o 17 era sábado, pois desde o luns 19, dedicando o seu traballo, compatibilizando co seu traballo nas súas profesións, nos seus postos de traballo, e dedicándolle moitas horas para, evidentemente, poder atender dentro das súas áreas de responsabilidade aquelas demandas, aquelas necesidades dos veciños que, como todos sabemos, son moitos. Son moitas as necesidades que teñen, e tratamos todo o conxunto dende o grupo de goberno, que somos os que temos esas responsabilidades, con dedicación ou sin ela, si ter unha dedicación plena a atención aos veciños e veciñas.
Ben, como lles dicía ao principio, e reitero, estamos de acordo en que calquera concelleiro que realice un traballo que reciba unhas retribucións. Non o poñemos en dúda e non o puxemos en ningún momento. E fala vostede que moitos concelleiros non teñen dedicación. Efectivamente, hai moitos concelleiros que van a traballar e non teñen dedicación. Nós non poñemos en dúbida que eses concelleiros que non teñen dedicación non traballen ni moito menos. Nos consideramos que aquí hai xente que ten dedicación, que traballa e non ten dedicación. Vémolo claramente. Por outra parte, ao señor Renda dicirlle que non lle discuto que vostede non este traballando. Non lle discuto en ningún momento, nin lle discutín. O que lle facíamos era unha pregunta de por que na anterior legislatura a dedicación exclusiva era de 23.000 euros e nesta hai unha suba de 10.000 euros. Era simplemente unha pregunta, que non la aclararan. En base a que criterios? En base a que criterios hai concelleiros que teñen unha retribución determinada, que hai diferencias? Era un pouco unha explicación. Simplemente o que lle estábamos preguntando era unha explicación. E despois volvo coa señora Veleiro, que me comentaba dunha subida do IPC que non se contemplara. Fíxese, os datos do INE indican que dende o 2019 ao 2023 o IPC incrementouse nun 15%. O incremento dese 15% cos 23.000 euros suporía un incremento de 3.450 euros. Entón tampouco encaixa no que vostedes me están dicindo. Simplemente o que pedíamos era unha explicación. Nada máis. Non quere manifestar o posicionamento. O noso posicionamento neste caso será a abstención. Bloque nacionalista. Nada, en todo caso, manifestar que a nosa posición vai ser a favor, incluso, pois eso, insisto en matizar que as cantidades de calquera deles nos parecen pois relativamente insuficientes. Pero bueno, se así o puxeron, será que así o consideran oportuno. Nada máis. Ben, recollendo a pregunta da voceira do Partido Popular, agora entendín exactamente o que se refería, non? A comparativa ca anterior legislatura, bueno, eu creo que é evidente, pero se quere explico ya. Na anterior legislatura, as áreas de goberno que eu xestionaba directamente, como vostede comprenderá, non tiñan nin por asomo o volume de traballo en riba que teñen as áreas de goberno que agora mesmo xestiono. Fíxese, simplemente no que ten que ver co urbanismo, é unha mañá enteira na que veciños e veciños veñen ao Concello solicitar información ao respecto de todos e cada un dos seus problemas e solicitudes urbanísticas. Agora mesmo estamos, como vostede sabe ben, con un problema evidente de persoal e neste sentido tamén o concelleiro delegado, que neste caso son eu, tiño que asumir en moitas ocasións un papel que se tivéramos un cadro de persoal suficiente non tería que asumir. E despois, infraestructuras rurais, como vostede sabe, as parroquias do Concello de Vilalba en extensión teñen unha serie de demandas que se quere estar cumprir con todas e cada unha delas implican que o tempo que non estamos aquí pola mañá hai que estar pola tarde visitando e escoitando os veciños das parroquias, pero que hai máis, hai todo o que ten que ver co polígono industrial, esa área específica que quixemos facer figurar para darlle a importancia que merece, require tamén un traballo e unha reunión que nosotros reivindicábamos na oposición e queremos facer continua con todo o tecido empresarial. E por último, a área de mobilidade. A área de mobilidade para nós ten unha importancia capital e tamén require dun nivel de presenza e dun nivel de contacto permanente cos axentes da policía local e co resto do Departamento de Urbanismo, que implican que a dedicación exclusiva é
total, exclusiva, dende pola mañá ata pola noite. Lóxicamente, ese réxime de traballo non é ni moito menos comparable ao réxime de traballo que eu tiña pois fai 4 anos cando detentaba as áreas de comercio e de turismo. Esa é a explicación, e fundamentalmente para rematar outra cuestión. Naquel intre eu formaba parte do goberno, pero non formaba parte nin da xunta de goberno, nin era o primeiro tenente de alcalde, como é o caso. Unha das cuestións para nós fundamentais da cogobernanza é que figuren como tal as dúas figuras, nunca mellor dito, vaya a redundancia, sempre no Concello, tanto a alcaldesa como o primeiro tenente de alcalde ao servizo dos veciños e das veciñas, para que precisamente se visualice eso, esa cogobernanza e ese traballo común, e polo tanto as diferencias son evidentes, e esa entendo que é a explicación que vostede pedía a este concelleiro. Ben, pois xa sobran as aclaracións, simplemente o comentario de que a actualización, que sí, a partir deste mandato se fará como se fai a todos os traballadores do Concello e como se fai en outras administracións, que é casi perentorio por normativa, pois tamén se fará en canto ás dedicacións do grupo político, dos grupos políticos. Entón, sin máis, pois pasamos á votación deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobado este punto cos votos a favor de Bloque Nacionalista, Vilalba Berta e Grupo Socialista, e a abstención do Grupo do Partido Popular. Ben, pois pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é proposta da alcaldía relativa ao réximen de asistencias e indemnizacións a favor dos membros da corporación. Para ir resumindo, temos un informe favorable. Ben, pois para ir máis rápido, simplemente se trata de esta proposta de concretar o que o réximen de indemnización por asistencia aos órganos, como é asistencia a sesións plenarias con 100 euros, que era tamén como estaba no mandato anterior, asistencia a sesións da Xunta de Goberno Local 110 euros, asistencia a sesións de comisións informativas 80 euros. Incrementase estas dúas últimas partidas porque consideramos que o traballo sobre todo recae evidentemente na Xunta de Goberno local, e desde logo debe ter unha meirande compensación, e asistencia a comisións informativas tamén pola mesma razón dos concelleiros e concelleiras que teñan que asistir a elas. Os gastos estimados non sobrepasan o que estaba contemplado no anterior mandato, prácticamente queda na mesma cifra total, de que os gastos estimados correspondentes ao presente exercicio por un importe de 14.150 euros, e comprometer a contía, porque queda, claro, menos dun ano, e comprometer a contía de 29.050 para exercicios futuros con cargo á aplicación orzamentaria 912.233. Evidentemente, todo condicionado á existencia de crédito adecuado e suficiente, que consultados os servicios económicos en este momento para estos valores existe ese crédito. Sí, neste punto vou a ser moi breve. Simplemente falaban de que os plenos se manteñen e hai un incremento nas xuntas de goberno e nas comisións informativas. Ese incremento non é similar, entón era un pouco, se nos aclaran o motivo. Simplemente eso.
fondo, antes de continuar a rolda, tratamos de axustar o orzamento que tiñamos e incrementar, como dixen antes, a aportación ás asistencias á Xunta de Goberno local, porque realmente son os que teñen a responsabilidade que efectuar todo o traballo a desenvolver no Concello día a día, como estamos a manifestar, e como estou segura que comprenden perfectamente os compoñentes, os concelleiros e concelleiras do Partido Popular. O cómputo total sí está cuberto, digamos, ten crédito, e por eso pareceunos que era o máis equitativo. Si, moi rápido, na liña do que plantexaba a señora Veleiro, ten sentido que haxa unha certa diferenza entre as xuntas de goberno e as comisións informativas, en tanto que, claro, a responsabilidade dos membros da xunta de goberno e o traballo que levan aparexadas non é ni moito menos comparable con, eu vivino sempre dende a oposición co traballo ou ca responsabilidade que pode ter un membro dunha comisión informativa. Por lo tanto, eu creo que sea a xustificación. Simplemente o que a nosa postura neste punto vai ser a abstención. Entonces, pasamos a votación deste punto. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobado cos votos a favor de Bloque Nacionalista, Vilava Berta e Grupo Socialista, e a abstención do Grupo do Partido Popular. Pasamos ao punto número 10, que a aprobación se procede da proposta da Alcaldía en relación aos festivos locais para o ano 2024, que a proposta é como 2024 o día de Santa María, o día 1 de setembro coincide en domingo, pois a proposta é trasladar ese festivo o martes de Entroido, o día 13 de febreiro, mantendo, por suposto, o 31 de agosto, día de San Ramón, como festivo local. Ben, pois entón, manifestado por todos os grupos a favor, pasamos a votación, que así hai que facelo. Votos a favor da proposta de festivos locais? Pois queda aprobado por unanimidade 31 de agosto e 13 de febreiro. Agora ven unha parte que rematamos enseguida, que é a adopción de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local. Pois durante este tempo fixeron desde a última sesión plenaria ordinaria, que ven de máis atrás, porque o haber cambio na corporación pois ven desde máis atrás unha serie de decretos que se tuveron que tomar en Xunta de Goberno para non paralizar a actividade do Concello. Todos os membros da corporación teñen a documentación ao seu alcance, por si a posteriori queren solicitar informes de algún deles, pois se saben que se poden dirixir á Alcaldía e facilitaráselle a información que necesiten. O punto número 12, que é dación de contas dos decretos de organización municipal, a saber, o nomeamento dos tenentes de alcaldesa, das delegacións de competencias de data 30 de xuño de 2023. Falaba na primeira intervención a voceira do Partido Popular, que os tenentes de alcalde, agradézolle que se preocupara pola miña saúde, que non me pasara nada, e, pois, decirlle que están nomeados desde o 30 de xuño de 2023. Sin máis asuntos que tratar, pois... Unha cuestión que aproveito para comentar, simplemente unha... No punto 11 das resolucións da Alcaldía e os acordos da Xunta de Goberno, na documentación que nos facilitaron, foi concretamente na das Xuntas de Goberno, non sei se pasan algunha máis,
era concretamente un punto no que se aprobaban facturas e fala dun documento adxunto. Non nos figura ese documento adxunto. Entón, si... Nos casos de que se dá conta, teñen que dirixirse a posteriori, mañá mismo, si queren, para solicitar informe do dato concreto que queiran. Agora, é imposible respostarlle. Nada, simplemente yo comento para que sepa que nos falta esa documentación, porque o propio acordo... Nada, soliciten a... e non ven adxunto, simplemente. Pois ao mellor é un fallo informático, non lle podo dar resposta de tal. Sí, unha aclaración, disculpe. Nada. Ben, pois sin máis asuntos que tratar, boa tarde a todos e a todas, bueno, pois boa semana, o que queda de semana.